nenas, niñas e neniños do Rosal, do Río Miño. Que tal estamos? Sabedes quen son, verdade? O señor apalpador, pandigueiro, apalpabarrigas, o ser máxico do Nadal. Fai moitos, moitos anos traía castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame. Nesta terra houve moita fame. Hoxe, o apalpador quere vos pedir un favor. Que agasalledes verbas, lingua, que agasalledes bidueira, buxo, fervenza, que agasalledes teixo, aciñeira, que agasalledes neboeira, que agasalledes todas as verbas, pero cheas de vida, que hai que conservar e cuidar a natureza, sabedes? E tamén quero agasallarvos saúde a través da alimentación. Man na barriga, cada un na súa, eh? A palpa barriga son a palpa barriga na miña, ca miña man, e na miña man. E traio castañas asadas as nenas e nenos que comen xa moita froita, ameixas, moita verdura, moitos caldiños, moito leite dos gandeiros e das gandeiras do país. E tamén, que máis alimenta que un conto? Ademais, como estamos aquí nunhas árbores, moi preto do Miño, vou vos contar un conto de árbores, que lá no Courel temos moitas. En principio éramos nós, as árbores, e despois chegastes vós, os humanos. No principio convivimos, as árbores éramos hombre, vos poesía, como a Rosalía. Humanos e árbores abrazábamonos, eu abrazo as árbores, sabedes, podes abrazar unha árbore. Pero algún humano esqueceu. Queimou nos talonos e ensuciou-nos. E as árbores choramos e fixamos charcos de tanto chorar. Ata que un día unha neniña do Rosal ficou dormida debaixo dun salgueiro a carón do Río Miño e a árbore entrou no seu corazón e o río faloulle. E cando despertou, aquela nena do Rosal xa non era unha nena, era unha árbore. Todo mundo que paseaba polo Miño, polas beiras do Miño, ollaba aquela nena e decía, pero esta nena é unha árbore. E como era tan fermosa, decidiron todo o mundo plantarse, e todo o mundo plantouse. Así que, por favor, plantádevos en contra das guerras, en contra das violencias de xénero, en contra das injustizas, en contra dos lumes, en contra do lixo no río. E como non, amiguiñas, amiguiños, ese tempo será a esperanza. E que mellor regar a esperanza que con música? Pois aí ven, están ustedes un árbore de Nadal diferente, un árbore viva e musical. Aí ven o grande Bardo Abelardo, ca música das árbores, pa dormir as xacias que viven no Miño. Escoitade, por favor, achega a música das árbores, neniña do Rosal. Estas hermosas, cando vento bate as polas, que lle canten unha nana, cando a chuvia cae nas follas, que lle canten unha nana, que lle conten un contiño, hasta nena o neniño, xa fecha o solliño. Neniña xe neniño do Rosal, o señor apalpador e o músico, deseamos a todos bon Nadal e feliz ano novo. Neboeiro, nube, río, regato, fervenza, abrazade as árbores.